A comarca da Limia aséntase sobre unha gran cunca xeolóxica. É unha ampla chaira duns 200 km², rechea de materiais sedimentarios, dende arxila e limo ata area e grava de alta calidade. Esta paisaxe única está hoxe drenada polo río Limia e polos canais que foron construídos no século pasado para a desecación da histórica lagoa de Antela, un dos humidais máis grandes da Península Ibérica. Durante varias décadas, a extracción de area de gran groso converteuse nunha actividade económica clave na comarca. Esta area é moi valorada para a fabricación de formigón de alta resistencia e asfalto para as nosas estradas, sendo un recurso fundamental para a construción. A extracción destes áridos lévase a cabo de forma especializada, empregando embarcacións de succión que recollen o material do fondo. Posteriormente, a area é procesada en seco e seleccionada meticulosamente por granulometría para garantir os seus diferentes usos. Os socos que deixa a minería, esparexidos por toda a Limia, teñen un final sorprendente. Cando a extracción cesa, inúndanse de forma natural grazas aos acuíferos subterráneos, transformándose en lagoas artificiais. Este novo ecosistema da Limia renaceu con rapidez, repoboándose de vexetación hidrófila e converténdose nun refuxio vital para as aves acuáticas. Hoxe, grazas a esta recuperación, estas áreas son un punto de interese clave, parte da Zona de Especial Protección para as Aves, ZEPA, da Limia, creando un espazo de gran valor paisaxístico, educativo e recreativo para a comarca, onde a minería se converteu en riqueza ambiental